A Xunta de Galiza ten que deixar de tomarlle o pelo á veciñanza e singularmente o alumnado e o conxunto da comunidade educativa do Conservatorio Superior de Música da nosa cidade. O que hoxe se recolle en informacións xornalísticas non é ningunha solución. É un parche e, sobre todo, é un insulto á intelixencia. Que o Partido Popular pretenda que o principal referente de estudos musicais superiores do sur de Galiza poida funcionar con normalidade sen o persoal necesario é un despropósito. Non se pode facer máis con menos. Que o Partido Popular pretenda agora maquillar ou disimular o desmantelamento que eles mesmos provocaron con recortes só demostra a súa nula vontade política co ensino público. O que precisa o Conservatorio non son anuncios de propaganda para sair do paso nos medios. Precisa unha rectificación inmediata e total dos recortes. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, exiximos que se recupere íntegramente a dotación de persoal de conserxería e tamén da administración do Conservatorio. Non podemos permitir que a falta de persoal ameace a preto de 300 estudantes a un colapso de horarios, a perda de horas de ensaio ou ao que o talento musical da nosa cidade teña que marchar fora porque o Partido Popular pretende seguir asfixiando a educación artística pública para favorecer, como sempre, o negocio privado. Desde o BNG non imos dar un paso atrás e, por iso, xunto coas iniciativas xa rexistradas no Parlamento de Galiza, continuaremos a apoiar as mobilizacións da comunidade educativa como a que se desenvolve esta mañá en defensa do Conservatorio Superior de Música de Vigo. Nese sentido, insistimos en defender que o ensino musical non é un luxo superfluo, non é un gasto prescindível, non é un recurso formativo que só poida ser accesível para rendas máis elevadas, senón que é un piar fundamental para a nosa creación artística, para a nosa identidade e cultura e tamén para o propio desenvolvemento económico e social de Galiza. Privar de oportunidades por mor da precariedade estructural a que a Xunta somete o Conservatorio supón un gravísimo exercicio de irresponsabilidade institucional co país e unha perda irreparável de talento e de capacidade creativa que nin Galiza nin Vigo nos podemos permitir.